Vou deixar este vídeo só para nomear unha cousa que ten que ver con Foucault, a microfísica do poder. É algo un pouco inconexo, pero non. Abrín o Twitter á mañá e había un pequeno debate, fun lendo os comentarios e falábase, unha persoa que eu sigo, é unha conta que ademais me gusta moito, falaba de que se tratan mellor os presos ca a infancia nas escolas. E nun momento falouse dos castigos colectivos. Entraban profesores e sempre o resolven un pouco como ti non sabes o que é estar nas aulas. Pero a min interésame moito dos castigos colectivos. Eu lembro unha vez no que antes era o parvulario que nos castigou a mestra, a Loli, que xa se xubilaba, era mestra do franquismo, das que ainda atizaba, con isto xa vos digo todo, castigounos sen sair ao patio por algo que fixo un neno. E ademais púxonos nas fiestras mirando como xogaban os outros nenos. Vos mirade o nivel de crueldade, con 4 anos que tiñamos. Pero eu son nai e eu sei que aínda se aplican estes castigos. Todo é porque ti non sabes, claro, isto desbórdase moito. Pero estes castigos que poden parecer unha técnica pedagóxica están perfectamente descritos na teoría política e xurídica. Castigar a toda a poboación ou a un colectivo por comportamentos individuais non é pedagogía. É unha práctica autoritaria. E aquí ven Foucault. Que fai o docente cando castiga a todos, a veces incluso porque non sei quen fixo isto. E que eu isto hai poucos anos no instituto daqui, no noso, vale, porque como a nai tamén é o teu instituto. Castigouse a todo un curso sen usar, creo que era a aula de plástica, porque faltou material. É unha práctica autoritaria e unha das cousas que fai isto é crea unha tensión, sí, no grupo. E aí nace a microfísica do poder. O grupo empezan a controlarse entre sí, é dicir, a autoridade, esa autoridade pública, transfire, traslada ao grupo, sí, ese impartir autoridade. E comezan a controlarse entre sí. E aquí hai algo moi perigoso. Aquí tes unha semente pro acoso escolar. Eu deixo aí, porque eu entendo que é moi difícil ser profesora, Dios mío, como está, pero hai unha semente. E esa semente pode non dar, ou sí que pode dar, en acoso escolar. De algunha forma lexitímase ese control, porque eu vou ter un problema por culpa túa. Eu agora vin que ti fixeches algo. Pensemos, non, en menores, é dicir, crianzas, ao fin. Eu, para me protexer, vou facer o que teña que facer. E aquí tamén paga a pena pensar nesa idea de perdemos a autoridade. A autoridade que crea estas prácticas autoritarias perde legitimidade, perde a fronte ao grupo. É un comportamento humano como a seres políticos, tamén, rebelarnos ante un poder cando este ten prácticas inxustas. É incluso san. Se o pensamos, sin ir a casos concretos, é san que a poboación se rebele contra o que é inxusto. E toda práctica autoritaria é inxusta.
cando se nos castiga, que isto despois, porque a escola é unha microsociedade, cando se crea unha lei que é moi pechada, sí, porque hai persoas na sociedade que son así, e daquela creamos unha lei, estamos disciplinando a toda a poboación, porque, sí, pasan estas cousas. Cando se proíbe, cando se pecha o acceso, por exemplo, a un espazo público, porque foron ali 4 persoas e houve un acto de vandalismo, nós, que non o cometemos, sí, sentimos que é injusto con nós. E despois, como cada fillo é da súa casa, efectivamente, non somos, a familia perfecta xa non existe, e efectivamente, sí que hai persoas dentro do grupo que van coller esa autoridade transferida e nesa microfísica do poder van ser moito máis cruéis que as outras persoas para evitar isto. Deixo-volo aí. Pensemos. Porque é moi interesante como ás veces cousas sin importancia e cousas, o que digo eu sempre, o micro podémolo ver no macro, e o macro, non? Aquilo que nos espanta, calquera cousa injusta que vemos noutro país, é a mecánica, sí, é o patrón, tamén o vemos no micro. E o castigo colectivo é unha práctica autoritaria, non é ningún método pedagóxico. É unha das sementes, unha, do acoso escolar, que é unha cousa que agora tamén nos din que aumentou moito. Muda a sociedade, a rapazada como está, sí. Pero todas as persoas participamos diso.